Centro de saúde, a atención á saúde mental, no piso de arriba, queda todo renovado e disposto para prestar un moi bo servicio, e isto hai que encarnalo ademais, e veo aquí o responsable de atención primaria, nese plan de atención primaria, que estamos ultimando, o que xa se coñecen algunhas cousas, que, polo que eu vexo, e polo que me conta o conselleiro, está moi traballado, moi falado, ten que estar ao máximo, para que funcione e para que os profesionais de atención primaria e tamén os pacientes sexan os primeiros convencidos dos cambios que queremos introducir, que van ser cambios valientes, cambios necesarios, e todo iso estará no plan global que eu agardo que no mes de setembro podamos presentalo na súa integridade. Xa digo que isto é unha parte de todo o que estamos facendo. Si podemos rematar o ano co centro de protonterapia preparado para entrar en servicio no primeiro trimestre do ano 27, creo que vai ser un logro e un orgullo colectivo e que, ademais, vai formar parte desta gran área sanitaria que queremos seguir modernizando. As pacientes que veñan aquí no mes de agosto, antes de que remate o mes que empeza mañán, poderán ver o cambio, unha mostra máis do que se fai cos seus impostos, que para iso os pagan, para que se fagan obras que melloren a prestación dos servicios, e eu teño clarísimo que hai unha serie de cousas que sempre teñen que mellorar, que nunca podemos decir que están completas. Hai varias, pero a sanidade, sen unha dúbida, é unha delas. Insisto, primeiro as persoas, recursos humanos do Sergas, profesionais, pacientes, pero despois a tecnoloxía e os edificios, que van casi nun pack, e que creo que neso se está facendo un esforzo moi importante tamén. E, polo tanto, todo isto en conxunto é a sanidade do futuro, a Galicia calidade en sanidade, que tamén é moi importante, case fundamental, e que ten aquí unha mostra moi boa.